Alfredo descubriu dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escara vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. Entran as momias, son bellas como andar de pé. Entran as momias, protexen sempre a Ramsés. Entran as momias, e polo mundo adiante van. Entran as momias, os 5 xuntos contra o mal. Entran as momias, son bellas como andar de pé. Entran as momias, os protectores de Ramsés. Entran as momias, e contra as caras loitarán. Entran as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están. Garras. Suponse que iso é ser atractiva. Quedei con Presley para ir á exposición e teño que pasar desapercibida. Vas pasar seguro. Veña, como di o noso príncipe sempre, di pataca. Pataca. Home, esta fotografía é terriblemente fiel ao original. Ei, ese comentario afúndeme. Volvo de contado. A pataca. Os artefactos que vedes nestas salas son un testamento atemporal dunha das deusas máis veneradas do antigo Exipto. Que opinas da miña deusa patroa? Que ten? Sabe cazar ratos e cuspir bolas de pelo. Ai, pois sí. De feito, todo o que hai aquí procede dunha cidade erixida co único propósito de honrala a ela. Chamábanlle Bastet. E como suxiren estes motivos felinos, era unha deusa gata. Tendo en conta que os gatos eran moi apreciados no antigo Exipto, non parece nada raro que a Bastet a adorasen cunha devoción descontrolada. Parade na cafetería ao saír para tomar un pratiño de leite. E se vos falta unha caixa de area, están xusto ao lado da saída. Ai, naquel tempo era todo tan perfecto. Teño que ir indo. Mamá e máis eu imos ir xantar. Presley, que foi o que che dixo esa muller tan rara? Que, pois... Que che pasa, cariño? Comeu xa lingua ao gato? Pensa que é unha momia de 3500 anos que reviviu. Está claro que esta cidade está chea de xente rara. Jacal, Armón, Raz, tedes que ver a exposición de Bastet. Rapaces. Ui, perdón, seguramente estaredes todos descansando. Gata sagrada, que che pasa? Son eu, Nefertina. Coa forza de Ra! Perdoa, Katy, pero non me quedou máis remedio. Pero, que me está pasando agora? Michiños, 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 hora de cear. E agora caladiños. Se non vos portades ben, non vos dou de cear. Ven aquí, bonito. Non pasa nada, michiño.
fixen eu iso? Que pasou? Eu non fun. Armón? Eu non fun. Onde vai Nefertina? Xa debía estar de volta. Os meus frascos, os meus pergameos. E se o que fixo isto amancou a ela, Que clase de vándalo faría semellante cousa? poida que talos ou que. Non, non foron eles. Foi Nefertina. Vexo que leva a miña armadura pequena. Onde está o resto dos meus devotos humanos? Ti soa! Invocas a deusa máis grande da historia de toda a humanidade. E esta é a multitude que atraio. Non veñen adorar a gata. Onde están os meus santuarios, os meus monumentos? Ah, perdoade, divindade, estaba despistada. Exixo ver o faraón que goberna semellantes infiéis agora mesmo. Ese ven sendo o príncipe Rapsés, eu coñezo. Queredes que vos leve ata el? As deusas non son das que se levan, son das que se lles trae. Tráemo aquí. Pero as momias renacidas que o protexen non san renderse en pelexar. Unha pelexa que non pode engañar. Imposible coa miña maxia correndo polas túas veas. E agora, tráeme a Rapsés ata aquí. Pero Nefertina quedaba ben cando a deixei para ir xantar. Xantar. Pasou algo no museo? Home, miña nai fíxome poñer este ridículo sombreiro de gato. E tes algunhas sobras do xantar, digo. Medio bocadillo de atún. Oh, non! Katy está ferida, Raz, necesítote. Que raio puido posuir a Nefertina para facerlle mal á nosa gata sagrada? Paréceme que estamos a punto de descubrilo. Nefertina. Nefertina, que che pasa? Aquí hai algo raro. Polo visto non nos coñece. Nefertina, que queres facer? Silencio! Coa forza de Ra! Veño buscar o príncipe mozo. Bastet exixe velo inmediatamente. Bastet? A deusa Bastet? Falo no nome do príncipe. Podes ir dicir a Bastet que rexeitamos a súa invitación. Ninguén, humano ou momia, desafía a miña ama. Atacade! Agora, Armón! Sacade a Ramsés daqui! Xa pensamos nós antes de acá. Rápido, está xusto detrás de nós. Ninguén escapa ao poder de Bastet. Alucino! Estános collendo! Para min que debe de ser a maxia de Bastet. Agora choven gatos. Non vexo nada. Eu sí, pero o único que vexo é unha morea de gatos.
Mirade o que trouxo o gato para a casa. Esquécenos a nós. Vaite, tes que salvar a Presley. Sí, déixanos, Jackal. É a súa única esperanza. Somos a súa única esperanza. Xuntos igual podemos loitar contra a maxia de Bastet. Pois logo lévanos de volta ao museo. Ocorreuse unha idea coa que podemos igualar as probabilidades. A xuventude, querido Ramsés, non é excusa para un liderado mediocre. Permitiches que a túa cidade estea inzada de infiéis. E vaslle ordenar aos teus súbditos que empecen a erixir santuarios para honrar a súa única e xusta deidade. Eu. Como lle dixen, señora Basket ou como sexa, non son máis que un neno. Non sendo unhas momias que parece que están colocadas, non te ofendas, Nefertina, ninguén pensa que son un faraón. És un mentireiro cunha perfección terrible, rapaz. Por que non rodean os teus subordinados mentres falamos? Ai, non. Poida que isto teña a resposta. Esta pedra preciosa da estatua de Bastet. Oi, como brilla. Parece que contén moitas propiedades iguais ás dos nosos amuletos. Cando Nefertina estivo cerca dela no museo, debeu de enviarlle accidentalmente algunha especie de sinal a Bastet e trouxo a deusa ata o noso novo tempo. Xenial, e como a mandamos de volta? Ocórreseme unha maneira. Vamos. Espera, Jackal. As túas armas non funcionaron antes. E agora ímonos enfrontar a Bastet, nada menos. Temos que facer algo. Raz, de veras pensas que todos os problemas se resolven cos teus trucos de maxia? Ai, alago tiki. A forza bruta é o remedio a todos os conflitos sin importar o que custe. Non me levache la contraria en 3500 anos. Non empeces agora. Isto non o empecé eu. Ei, malos dous! Por que non nos podemos levar todos? Ben, Perdoa, Armón. Pobre Armón, estás ben? de maravilla. Sempre fomos un equipo. E o equipo debe prevalecer. Aínda que sexas en Nefertina. Jackal. Facede o que teñades que facer contra esa deusa. Pero cando Nefertina levantou a man contra Presley, converteuse no inimigo. E se é unha ameaza para o príncipe, temos que estar preparados para destruíla. Temos un faraón atravesado. Déixame marchar! Oi! Hora de erguerse, gatiños. Acabouse a hora da sesta felina. Nunca saias da casa sen o boomerra. Alá van os deberes. Ei! Deixádeme! Pero se aínda acabamos de empezar, non? Tede los fociños húmidos! Parade! Poida que esta cidade espantosa me demostre o respecto que merezo. O que me vexan aniquilalo, seu faraón. Aniquilar? Pero aínda non, animaliño. Porque ademais de ser el o meu prisioneiro, tamén é o vengado para as túas momias protectoras. A quen chamamos? A Garda Nacional ou a Control de Animais? Chama a leitería máis próxima. Parece que empezan a ter sede. Oh, alá vai, xa me empezou a alerxia. Non vexo barreira ningunha nin a Bastet. Non hai máis que unha maneira de comprobarlo. Armón! Raz pensa que descubriu unha maneira de parar a Bastet. Pois adiante, antes de que colla a Nefertina. Non, espera! Xa sabede lo que tedes que facer, miñas mascotas. Parece que os teus escoltas morren coa gana de coñecerme. Non o fagas!
veña, rapaces. Estes gatos non son problema ningún. Va que non, va que non. Este sería un momento perfecto para arrear estopa. E ata aquí a parte de entretemento deste sacrificio nocturno. E agora, Nefertina, chegou o momento que estabas esperando. Un toque desa variña máxica e o faraón Ramsés quedará envolto en chamas. Tes que iluminar o altar, gatiña miña. Nefertina, sei que aínda estás aí nalgún sitio. Tanto me ten que esa psicópata sexa unha deusa. Non te podo obrigar a facer isto. És unha momia, non te acorda? Fixache o xuramento de protexerme. A que estás esperando, pequecha? Sí, o bocadillo de atún. Atún! Vai no buscar! Aquí a deusa son eu. O atún é pra min. Non, é meu! Nefertina, perdóame. ¡Jackal! ¡Espera! Príncipe, ven comigo. A seguridade ante todo, que non che esqueza poñer o casco. Non ves por que cho digo? Aparta dese rapaz! Nunca! Parvo, son a única que hai aquí que ten 9 vidas. O meu cristal! Non! Isto non é bo. Que cores tan bonitas. Desde logo hai gatos que teñen moi malas pulgas. Tiña eu razón. A pedra sagrada de Bastet permitiulle entrar no noso mundo. Con librarnos da pedra, tamén nos librabamos de Bastet. Ei, esperade! Que pasou? Que, Nefertina? Ti non sabes que a curiosidade matou o gato? Que dixen? Acabouse! Eu non quero saber nada! Nefertina, o que estiven a punto de facer... Non tiñas máis remedio, Jackal. Eu no teu sitio había facelo mesmo. Se o noso príncipe me pode perdoar a min, por suposto que eu te podo perdoar a ti. Podemos marchar xa para a casa, rapaces. O vosso faraón estamos moi agradecido, pero ten clase ás 8 da mañá. E vou ter que inventar unha excusa mellor que a de que unha deusa felina me comeu os deberes. Presley é un rapaz que un segredo descubriu. Dunha vez foi faraón cando os egipcios mandaban e agora o bruxo escarapa vai tras del noite e día, pero ten 4 guardiáns para protexer a súa vida. El ten as momias, son bellas como andar de pé. El ten as momias, protexen sempre a Ramsés. El ten as momias, e polo mundo adiante va. El ten as momias, os 5 xuntos contra o mal.
Peltan as momias, son bellas como andar de pé. Peltan as momias, os protectores de Ramsés. Peltan as momias, e contra as caras loitarán. Peltan as momias, e o mundo pensa na victoria, porque as momias vivas están.